A borrasca Ingrid está a deixar numerosas incidencias na comarca. Os barcos non saíron a faenar, pero nas prazas de abastos podes atopar peixe capturado o último día de traballo este xoves. O tren de borrascas non dá tregua e España está a vivir o segundo gran temporal da semana. Primeiro foi Harry, o que deixou chuvias, ondas e refachos de vento, e esta madrugada entrou en escena Ingrid. A meirande parte da Península Ibérica está en alerta por ventos, nevadas e fenómenos costeiros. A Costa da Morte e a gran parte da franxa cantábrica galega está en alerta vermella por mar combinado, ondas de ata 9 metros e ventos que poden acadar os 100 km por hora. Alarma que se reduce o laranxa na costa do Barbanza por ondas de ata 8 metros e refachos de vento do oeste de ata 61 km por hora. A súa acción está a deixar a súa pegada con numerosas incidencias na comarca, como un árbore caída nas inmediacións do Ceipo Grupo de Ribeira. A tarde de onte, sobre todo desde a partir das 7 da tarde, pois aquí tanto os bombeiros de Boiro como de Ribeira tivemos moita actividade. Ademais das intervencións as que tivemos moitas chamadas que xa iban outros servicios. Nós tivemos árbores na estrada, contenedores que se moveron que tamén hubo que ir retirar, tamén algunhas vallas de obra que hubo que sacar que entorpecían o tráfico, e tamén tivemos agora, fai un ratiño aquí en Boiro, tivemos unhas suaritas que caían dun edificio na Avenida de Compostela que hubo que retirar. Incidentes que por fortuna non deixaron polo momento ningún ferido. Danos persoais nada e pequenos danos materiais polo que nós sabemos e as intervencións que nós tivemos que actuar. Estamos ca dotación de garda habitual, 2 persoas en Ribeira e 3 en Boiro. Sí, precaución, porque sí que se dá o alerta que nos chegou do 12 foi de fortes ventos e de tormentas tamén na zona e moito frío. Polo que pide precaución á veciñanza. Onte foron ao mar, onte foron ao mar. Sempre hai quen vai, é todo peixe fresco. É peixe de onte. Onte foron os pequeniños e ainda estuveron indo. Esta noite foi criminal, eu creo que esta noite non irían. Non sei. Sempre hai algún arriesgado que vai, porque sabe como lle valen máis. Os que xa non foron a traballar foron os pescadores. O mal estado do mar e as alertas obrigaron os profesionais a amarrar as súas embarcacións. A pesar disto, nos mercados municipais vendeuse peixe todo o día. Sabes que hai peixe de todas as clases, pero sempre hai quen vaya. Sempre hai algún barco que vai. Hubo peixe, o onte foi os grandes, foron ao mar todos, e o onte foron os pequenos. Hubo peixe, sabes, é peixe de onte da lonja, teñen aí as etiquetas co día que se comprou. Sinala que en días como de hoxe pouca xente vai ao mercado porque pensa que non hai pescado. Estamos a cero. Hai unha crise moi grande. A xente non hai cartos. As pensións son as mismas e a vida subeu. Pero todo, o normal é tirar o rapante, a faneca, que tamén está... E o que máis está a vender é o que ten o prezo máis baixo. Os profesionais estarán pendentes da evolución das condicións meteorolóxicas para regresar ao mar a comezos da vindeira semana.